Nunha noite esplendorosa, o folión de carros encheu as rúas de Chantada de emocións e bo humor. O arduo traballo desenvolvido polos carroceiros e as carroceiras ao longo do ano quedou reflectido na posta en escena de momentos da vida cotiá e de oficios tradicionais da comarca sobre os 16 carros do país e plataformas tiradas por bois. O deputado de Medio Ambiente asistiu ao desfile declarado ben de interese cultural e festa de interese turístico galego. Carlos López destacou a súa incalculable contribución ao patrimonio inmaterial da provincia, que supón, sinalou, todo un revulsivo turístico, cultural e etnográfico. O folión de carros atrae cada ano novos espectadores que gozan da orixinalidade do festexo. Este pódese considerar o máis numeroso dos últimos tempos. E aínda que hai premios para os mellores, todos mereceron o aplauso do público.